oiche, Silvio? Casache, me cago na virgen. Casei, Alberte. E por eso che din ese permiso para que ti, pois, inaugures este programa do Bueno Carallo Bueno. ¡Home logo! ¡Hombre! Moi ben, oye, parabéns outra vez, ¿no? Dous homes casados. Dous homes casados, Isto en tempos de agora... Que? Oye, En tempos de agora, que? Non somos modernos, logo. Non somos modernos de nada. Mira, a min nada máis entrar ali á boda, dime un tío da miña muller, dime... Tío da tua muller? Un tío teu xa. Bueno, Agora é tío teu. Non te pases. É No, un tío da miña muller, non é tío meu. A que casas, xa, o Mira, teu é seu e o ese seu é señor, teu. que ese xa tío dos seus sobriños. O que iba, ese señor dime, nós non contábamos con que casarades. Oh, E digo eu, por qué? Dino, bueno, claro. E digo eu, claro, como somos de esquerdas, non imos non nos casar. podemos casar, non? Digo eu, precisamente, quérome casar porque diante do Estado, que aquí curas non viñeron, Home logo. Buah, aí todo encendido. Cuidado, Eso antes de entrar, nada máis ao chegar ao sitio. Home, tamén é certo que podíase dar o equívoco. Cantos anos levas ti con Aina? 16. 16. Cumplimos mañá 16 anos. Hombre, Sí, que que xa- semana, Xa non hai nada que celebrar, xa. La semana de Corte Inglés. Non hai nada que regalar, xa. Hai que dicir a audiencia que onte tamén foi o teu aniversario. Parabéns. Moitas grazas. Cantas cousas, Buah, estou ata a cona xa. E fíxe coincidir o teu casorio co aniversario de Manolo Falcón. Outra efeméride. Correcto. Que maravela. Meu pai, 66. Eu, 34. Toma ya. Aí está. E a relacione, 16. 16. Que claro, eu entendo o teu tío. Eu vou chamar o teu tío xa. Quen? O tío... No, meu tío só é o tío Pedro. Tío Pedro... Que tamén me felicitou polo cumpleanos e Fest. pola boda. Boteiro en falta, Ben joder. Abderrahim, non pudo vir. Sería Tiña moito esa lío. Esa foto houbera sido a foto con máis likes do meu perfil de Instagram. Case seguro. No, ia decir que moita xente podía ter a percepción, igual o tío da noiva, igual é raro, ¿no? Pero eu mesmo dicía, pero cando recibín a invitación pensei, non casaran xa. Porque tantos anos, joder, digo, igual casaron... Un déjà vu. Igual casaron e eu librei. Sí, pero non se deu o caso. Pero son moitos anos, claro. Son moitos anos, de máis. Como ten moito mérito, teño que decir. Son os anos de condena de Junqueras, os 16 anos, Cuidado. Joder, Amnistía. Eu como home casado teño que decir que despois de 16 anos ten mérito casar antes de cansar. Sí, a verdade é que ten mérito. Imos tocar madeira, Sí, no, eso é conglomerado, cuidado. Bueno, pues, ten cuidado que... E isto tamén, ¿no? A ver, Alberto, ti estás casado, pero viñeche solteiro a boda. Eu viñen single ladies. Single lady. O casorio, cousa que me causou a reprimenda da túa nai a primerita de todas. Que che dixo miña nai? Pero como ves solo, no? Un pouco como o que me pasa cando chego á aldea no verán. Como ves solo? Teu pai, túa nai, é a muller. Entón, como viñeches? Viñeches en plan Beyoncé, Mira. Eu viñen totality, así. Bueno, viñas así de single, lady, de single. Oye, de single. De single. Entón miña nai botouche aí o responso. Home, por favor, no, que fan as todas mulleres que non están aquí. E claro, por mor de ter familia, pois aí a conciliazione. Houve un sacrificio. Fixen un sacrificio de ir só. E nada. Bueno, despois xa falamos de... Despois falamos de... Ahora estamos falando de como chegache. Tampouco crees aquí unha expectativa de... Bueno, hai que cebar, No. Contido. Sí. Como acabache, Alberto? Acabei sin palabras. Bueno, acabache single tamén, que eso que empecé single, dormí single tamén, para tranquilidade de todos, Single room. Nadie daba por feito que fixera nada, pero xa non por cara dura, por si acaso, senón por perfil baixo. Perfil baixo de fucker. Actor actor de relleno. Exactamente. Actor de pequeñas partes, que sería agora. ¿Cómo é? De relajo cómico, así como de alivio cómico. Alivio cómico. Bueno, relajo cómico, sí, vale. Bueno, entendeus. Sí, eu sou famoso de outlet. Famoso de outlet. O ni siquiera famoso. Bueno. Ni siquiera de outlet. Pero moi ben, fala ti das emocións que supuxo. Que emoción, pero choraches ou non choraches. Bueno, houve aí algunha lagrimiña, pero a ver, ahí, Alberto, estamos no podcast. Temos que meter a música. A entradela. Claro, eu agora tamén outra maneira de cebar, Hai que falar de emocións e de grandes historias, pero cando sona a intro... Eso parece épico, O que? Emocións.
grandes historias. A continuación, a boda de Silvio. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Pois tamén me felicitou Monte Castiñeiras pola boda, o sea, estamos en todo. Un grande, Monte. Joder. Hombre, como non. A boa xente, pois mira. Sempre está aí respostando, bueno, claro que sí. seguidor do programa, non só voz en off, senón que ademais témolo como seguidor. Sí. Que placer, que gusto. Bueno, pois moi ben, ¿no? Pois nada, estivo ben. Oye, tampouco che vou deixar falar no podcast que vai da túa boda, eh? No, é broma. Tampouco pasaría nada. En fin, había amigos que me decían, a min de broma, na mesma liña que dese autoparodia de non calar Alberto, decíanme, vas a hablar a esta en tu boda. en plan, pois sí. Pois sí, falei. Déchelle un pouco o macrófono, eh? Houbo turrita. Houbo chapa, eh? Home, a ver, no, comporteime. Fora do protocolario, sí. Tampouco houbo moita máis fantasía, pero bueno, esa aparición en Taulat, unha vez máis catalanismos. Onde estiven, por certo, en Galicia, falaronme das catalanadas do que era difícil seguir o podcast. En serio, é dicir, galegos con dificultades para seguir un pero podcast en galego, porque o catalán infecta. Se os galegos teñen problema para seguir este podcast, entón os cataláns que nos escoitan, que? Pues tan locos. Faced o que poidades. No, a ver, a me malo será. Pero digo que tiveche unha aparición aí, ti e Aina, sí. Aina e ti, tiveche unha aparición como From the Sky. Johnny al tejado, ¿no? E aparecestes aí in the sky. Que foi moi sorprendente, un pouco momento mago pop. Explica. No, pues estábamos ali nunha masía. A ver, estamos indo xa aos postres casi, pero bueno, despois se queres retomamos o fío argumental que nunca foi o teu forte. Nunca foi. Pero bueno, aparecemos ali nun momento da cerimonia, bueno, do banquete, estábamos ali nun así no como lle chaman? No tellao. Bueno, pero no tellao. Un balcón, como un balcón. Claro, un balcón, además un balcón, sí. Porque un tellado en Galicia pues sería triangular, aquí era pues un pouco, ya soca aquí. Era eu saín ali ao balcón e dixen, e cando tal, o micrófono fallou aí. Escarallouse. Non teñen este sistema. Fodeumo un momento, porque despois cando eu tirei no abaixo, o micrófono, acordaraste, Alberto. Tiracho abaixo, como Obama, Sí. Pero co chan máis lexos. Igual había 15 metros. Fácil. Dou fe. E tiraronme de volta para arriba e agarreino. De feito, o tipo que chucolleu de abaixo deulle on e tirouno para arriba. Deulle 2 golpes detrás. Vale. O on xa lle dereu. O dos golpes é matemático. Infalible. Bueno, pois indo un pouco origen. Moi ben, Alberto, recuperando. Volvendo atrás. Aí está. Que queres, que che poña aquí a lista de temas que falamos antes? Non. A ver, Alberto, mira, ceremonia. Ti falabas que eu falei e tal, non sei que, bueno. No, primeiro moi bonito detalle, perdón que che diga, de receber a todos los convidados. Ahí estaba Silvio, sí. Impecable, tengo que decir. Tamén teño gustouche o chaleque blanco. Chaleque branco. Arriscado, tendo bandullo como teño eu, De feito, ogo, eu tamén casei con chaleque, Aí, pero de que color era? O meu era azul. Azul, é máis conservador. Sí, pouco máis conservador. Imagínate. Nunca mellor dito. Azul conservador. Sí. Agradecín en primeira instancia que non te casaras en camiseta de tirantes, porque pois todo apuntaba que sí, non as tiña todas comigo, Sí. Teño que decir, sí. Os tenis apareceron. Spoiler, apareceron, pero non en primeira instancia tampouco. Cocal, bien tamén por aí, pero tanto chaleco como camisa, gravata, chaqueta, pantalón, todo, zapatos, impecable. E ali na porta da masía, Silvio, para sorpresa miña polo menos, recibindo a ver, se estaba previsto que se abriran as portas. Nas comunicacións previas puxérase en impersonal, en plan, abrir as portas, pero claro, era eu, que sí. Ti e a familia tamén. Bueno, sí, porque estaban ali comigo, Pais. Bueno, meu irmán veu no autobús, en realidad. Sí? Sí, veu contigo, pero non te enteraste. Xa non me enterei da ida, imagínate a volta, ¿no? Como chegarías. Pero bueno, sí, aí estaban os Corleone. Sí, os Corleone de Grou. Os Falcone. Sí. Despois da ceremonia, sí, efectivamente. Moi bonita. Que inicio, Pero a ver, eu entrei cunha canción que ti coñeces ben. Sí, home, por favor. Pero eu quero, isto solo pode ser contido este podcast, porque aparte a versión é polémica. É polémica.
A ver a xente conocerá esta canción, non? A ver, bueno, ahora vou por a Single Ladies, entrei coa Single Ladies. No, esta. Tamén podía ter sido, Pues a verdade que non me sorprendería nada. A ver que... Esta é a música que emocionou a Spielberg. Bueno, igual Spielberg nunca escoitou o himno galego. Pois a música que emocionou a Mike Oldfield. A quen? Mike Oldfield. Pre-Mai, non? Rollo Mike Oldfield. Mike Oldfield, ben pronunciado, sí, Mike Oldfield. Bueno, en fin, entrei co himno galego cunha versión de Susana Seivane, que ten diferentes, e ten aí unha gaita... Non puido vir, polo que se xa tiña moita axenda. Grazas, Susana, por non vir. Unha versión cunha gaita que non é necesariamente galega. É a... Esa. É a outra. A Foxo. Bueno, non sei, eu non entendo tanto. Foxo Gate. Pero sona moi escocés. Pois ela precisamente é moi purista da gaita tradicional. Eu tampouco así por oídas, eu teño orella. O que non implica que teña oído. Sí, orella e... Pero a ver teño si ración e media. A ver si detectas aí o rollo. Pero insisto, ela é gran defensora do folclore, a tradición galega, e sempre criticou de feito a banda de gaitas de Ourense que é a que emprega. Correcto, a gaita escocesa ou escocesa, ¿no? Escocesa, sí. Que ten como 4... Sí, que é enorme por detrás e todo. Bueno, eu nunca Dos expertos. Sí, non temos nin puta idea, pero é certo, xa a xente que nos escoita que teña algunha idea, xa nos dirá. Esta versión sona así como máis céltica, máis... Non é a típica versión de himno galego con gaita máis... Moi bonita, en calquer caso. Entón aí aprobaron o comité de sabias. Home, aí a banda galega estábamos aí, claro. que non nos cabía un garbanzo no cu. Pero ti sabes, non, que a maior parte da xente non soubo con que entrei. Home, claro, gaitas. Al Silvio ha entrat amb gaites. Xa está. Jo pensava que era una muiñeira. Bueno, pues vai tomar polo cu. A ignorancia é gratis. Sabes aquilo cando che preguntan e el gallec té diccionari? Sí. Esto nunca che preguntaron, a min moitas veces. Sí. Pois era himno galego, hostias. Tes somos colegas. Buah, que xente. O que me din conta é que ti es máis galego que hai na catalana. Bueno, tamén pode ser, eso... Eu pensei que nun momento dado íase fusionar e de repente ia sonar al Saga 2. Igual, pero ia ser máis. Ia ser demais, xa. É como se lle puxera que un himno con letra tamén sería como too much. Xa estivo ben así, un detalliño nacional. Claro, te imaginas que saco bandeiras, a cousa ponse un pouco intensa. No. Houbo tempo despois e tampouco se fixo. E tampouco pasou. Sacáronse outras bandeiras do país que xa comentaremos. Bueno, en fin. Pois a entrada foi co himno galego, que despois foi continuado coa entrada de Aina, que foi cunha canción de Crepúsculo. Claro, oye, porque somos eclécticos. Variedad. Na variedad está o gosto. Bueno, ou algo, en fin. Bueno, entón, Albert, de ti viviches ese momento de entrada, tal. Oye, sabes que me dixo miña nai entrando, isto non o sabes. A ver. Díxome, que cabrón, si emocionasme. Díxome, que cabrón, camiñando, cagouse en Dios. Nese momento, Sí, que bonito, Sí, é moi bonito. As palabras dunha nai, Somos xente moi emocionada, que cabrón, díxome. Emociona. Home, fichi aí unha xogarreta, No, pero ela falou da tua sogra. Correcto. Resumo un pouco da cerimonia, aparte do cerimoniante, digamos, do oficiador. Oficiador que falaba bastante mal. Bueno, eu creo que a impresión que daba era que quedara con alguén e ia tarde. A ver, por poñerlle un nome ficticio, chamaremoslle o señor Josep, vale? Chámase Josep. E de apelido? Vamos a decir o seu apelido tamén? No, pero é o xuiz de paz de Santa Eulalia da Ronçana. Dende aquí unha aperta, o sea que con 4 Google sacas o nome. Home, a dicción dá para facer carreira no cinema español. Xa te digo agora. Un pouco Mariano Ozores, sí. Pero bueno, ben. Aí está, cumprido o papel. Eu emocioneime, teño que decir. As palabras do xuiz de paz. Non, máis con Tonai. Que con outro. Pero foi moi emocionante tamén os vosos votos. Moi ben, moi emocionante. Estuvo emocionante.
non pode reprimir a emoción, ¿no? Dos persoas queréndose, moi bonito. Mira, para que a xente entenda, había ali un amigo vasco que neste mesmo podcast, casei no eu, acordaraste, non sei se segunda tempada, dixen que casei aquí a 2, pois ese Imanol, el vasco donde los haya, ali estaba chorando como unha magdalena. Xa non quedan vascos dos de antes. Non hai vascos de verdade, non hai. Por favor. O home vasco doblou. Vas a Cataluña a chorar, diranlle na súa casa, que Imanol. Moi mal. Que, madre mía. E ti como viñeches vestido, entón, al verte? Eu viñen vestido un pouco... pouco... Porque falamos do meu chaleque, miñas cousas... Eu viñen un pouco acorde ás expectativas, podemos decir. As expectativas de artista. Mira, vou intentar resumilo como sentín, vale? Despois falaremos do que deu de sí. Podes explicarlo a través do que che dixo a xente. Despois, primeiro vou lanzar un titular que creo que define bastante o outfit. En toda boda hai un mamarracho que vai vestido para dar a nota. Ben? Nunca fora ese mamarracho ata o sábado pasado. Que me convertín desa figura que dis, mira ese, como, onde vai? Pero onde vai ese tío? Era eu. Eras ti. Pero, a ver, tampouco era nada, quer decir, vale a decir tamén na miña defensa que había bastante sobriedade no que a vestiario masculino se refire, que foi unha outras bodas onde hai un pouco máis de fantasía. Eu ia basicamente con unha camisa floreada, que podía ter posto hoxe tranquilamente, un pantalón negro arremangado, non calcetines, tenis, un pouco en homenague a ti. En homenague claro. E unha americana gris. A mí moitos convidados dixéronme que pensaban que iba a ir con tenis dende o principio. Eu son un deles. Vale, pero non foches o único. Mudáchelos no banquete ou para bailar, no medio da comida, non sei se primeiro plato ou así. Xa dixen, bueno, xa está. Cambiache por zapatos marróns que puxe. Marrón. Correcto. Era, en fin. Vale, entón a ti a xente veute así como grande personaxe. Bueno, o canal bueno de Portugal. Canal bueno. Grande personaxe. Bo representante. Unha vez máis o meu portugués de mierda aparecendo neste programa. Sí, era basicamente o... Parecía tamén entroido de laza, vale, disfraz de narco. Sí. Entón, moita broma, moita suxerencia a compartir estupefacentes. Sendo galego, Donde están los fardos? Vaya putero. Bueno, comentarios moi amigables. En fin. Está sendo literal, en relación. Estou sendo literal, sí. O sea, se nos escoitan estos meus amigos, dixeron se nos escoitan os aludidos, saberán quenes son. Se acordan. Tamén dubido que se acorden. En fin, pero bueno. Vaya outfit, logo. Pero ben, outfit... Que non queira ver, tamén que acuda a redes, que hai unha serie de fotos moi chulas. É verdade. Hai unha serie aí, hai un cómic. Hai unha é un podcast. Hai unha serie de viñetas na miña última publicación do Casorio, onde se nos ve a ti, a min e ao Xio Meis. Correcto. Amigo do podcast. Exactamente. Pois falando un pouco aí nos primeiros intres do aperitivo. Pero bueno, ben, sin máis. Agora que falabas de Xio Meis, Alberto, ubiqueite de xeito decisivo nunha mesa senlleira. Nunha mesa de galegos. Non gañamos o premio a mesa máis animada, probablemente. Non, porque había algún muermo, algún deles. Pero intentámoslo, Sí. Hai que decir que tivemos aí a unha representante, a unha vocal moi importante, Ana Miranda, eurodiputada do Bloque Nacionalista Galego. Pouca broma. Ganou algún voto esa noite? Perdeu no. Igual ganou un par de follows e da gracias. Sí. É dicir, tampouco estábamos nos pa... Sí. Pero intentamos, incluso cantando algunha canción, sonou Carolina, sonou... En fin, varios temas folclóricos que non tiveron cero seguimento por parte do resto de mesas. Estábamos en inferioridade numérica, notábase, pero intentamos dar todo malia a Pablo Casal. Malia que había xente que... Había xente que restaba máis que sumaba no que a festividade se refire. Pero bueno, faltadas ad hominem, Ainda así unha alegría velos a todos, bueno, incluído teu curmán tamén. Sí, foi hai que cortalo e mandas yo a eles. Ahora que vas ter días... Estamos poñendo votando, entón eu... Pero antes écheme que esta mesa de galegos era un pouco como... como lle dixeches antes? Los exentos de gimnasia. Esto non o dixeches antes, non o dixen antes. Dixeches que eran os Avengers. Antes empreguei o termo os Vengadores.
Tamén irónicamente. Claro. Así que sí. Pero queda máis elegante, non? Queda máis elegante que o exento de ximnasia, sí. Un pouco... Efectivamente. Pero bueno, sí, éramos unha colección de personaxes. Cada un de seu... correcto, cada un de seu pai e súa nai. Pero disfrutei moito de atoparme con xente que facía tempo que non vía, como Pablo Velay, tamén un saúdo, gran ointe, xa me fíxome saber que escoitaba o podcast de boa mañá, cousa que non lle recomendei facer. Básicamente, pues por estes momentos. Cando que Pablo, bueno. Pablo, bons días. Que teñas un bo día aí cos chavales da FP. Sí, madre mía. E despois tamén me comentou que a súa muller era unha ointe involuntaria, damnificada pola afección que ten Pablo de escoitarnos, como digo, co almorzo. Así que, en fin, Pablo Velay, Santiagra, en fin, coñecemos, recuperamos aí a relación, volvimos a ver a xente senlleira, como aquí dos galegos de Cataluña algúns, por exemplo Velay non, pero que bueno, que tiñamos visto Santi sí, bueno, en fin. E Pablo Casal que onde fai moitos anos. Sí. Pablo que non sei onde. E Pablo que xa non sabe el tampouco. Sí, en fin, Céntrate. Espabila. E Ana Miranda, que é do mundo, que é patrimonio da humanidade. En fin, sabes quen veu tamén a boda? Home logo. Veu e sufriu. Eu pasei toda a boda sufrindo pola cadela. Pero mira como está agora. Pero a cadela, claro, tivo esa aparición. Contamos, ahora estamos falando baixiño. Imos facer un pouco de SMR porque está a cadela dormindo, Está a cadela dormindo aquí xusto no meu bandullo. Hoxe estamos a mércores. Sí. O casorio foi en sábado. Está de resaca. E aínda está a cadela recuperando dos sobriños de Aina, está a tacona. Co sobrinho, primeiro, a ver, como non podía ser menos, moita xente averiguará, levou os anéis a cadela. Home. No pescozo. Sí. Con aí un... Bueno, eso a mí dame bastante igual, eu quería que viñera, Eu din a batalla interna na casa, aí que falo moi alto. Pablo, non te durmas. Sí. Pablo. Que non che jaso. Gorda FP. O Vitrasa. Que están con... Aí que desperto a cadela. No, que eu quería que viñera a cadela. Si, eu sí. O de que traer os anéis, pues dábame igual. Pero foi un detallino bien. O que non pareceu ben é que ás 4 da mañá estivera bailando licor do negro café de la Matumba. Eso xa sobre. No, ti me xente que a cadela así blanquiña e tal, con todo o licor café aí bueno. Pacma desapproves. O Pacma está en contra de que os cadelos inxesten licor café. É maltrato animal ou é liberdade? Ten pinta. Pensa que hoxe, entendo que o sabes, xa non podes nin deixar a perra a cadela atada nun negocio, sábelo, non? Xa sei, eu nunca o fixen eso. E de feito, moi ben. Nunca. Eu entro con ela, entón porque te poden multar, de feito están poniendo bastantes multas. O que pasa é que a min lárganme cando entro con ela, entón. Está a Guardia Urbana nese sentido traballando. Guardia Urbana que aquí en Barcelona sempre traballou moi ben. Traballou sempre moi ben Rosa Peral. Ni un pero, Ningún pero. Ni un perito a la... Que veu a cadela, estivo a cadela, trouxo os anéis, acabou a tacona de todo. O día seguinte estaba na cama do hotel, a cadela, que non se levantaba. Ui. Mira. Quedouselle que tivo un ictus. Sí. Quedouselle aí medio papo dormido, Dixenlle o hotel e dixo, non quero volver, cabritos. Ela non quería facer o check-out ás 12 nin de coña. Ela dixo, pago eu o late check-out. Xa está. Pensa que claro, os cadelos, non sei a túa, o meu dorme unha media de 15 horas ao día, 16. Vale, pois está dormindo agora, pois bótalle. Ten que recuperar. Oxe teletraballei e que pensas, que ela estivo aquí picando pedra? Home loco, non cadro Celes. Estivo sentada onde estás ti, que é onde dorme ela todas as mañáns. Igual a mesma postura que estuve agora, Si, ten cuidado que ainda va a reventar a silla. E máis, a silla dame igual, pero vaste matar. É que me faltaba. Sí, o humor... Se me mato, queda o podcast regular, ¿no? Sí, porque pues, teño que ata 50 minutos ainda nos queda un ratiño. Ou aí contra o moble. Sí, bueno, que estaba te vendo que ibas a reventarte con todo, Oye, moi ben. Moi ben. Eu teño que dicir que cumplín un propósito que do que xa falara... Un propósito de que tipo? Do que xa falara no anterior programa. Eso sempre que o dis, igual hai 3. Se queres, poñemos a cuña... Serve isto para cebar, vale. O contido que ven a continuación, que como vos cebo, igual despois desmerece, pero igual hai que darlle un poquinho de, sabes, de cousa, a ver, de rolo, sabes? Que queres, home? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cual? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos? O Silvio Alberti. Aí está.
Aí está. Bueno, carallo bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles. E caelle ben a cuña porque o protagonista da anécdota non é outro que Manolo Falcón. Eu prometín no programa anterior que non lle ia faltar de nada por parte miña. Non fixen o chiste cuñado de esta pago a eu, Porque... A mí fixeron unha barra, A mí tamén, a mí tamén. Sí, é que... Xa che pago eu a... Este invito eu a esta, Digo, moi bien, Quédache hombre. aí pajo, eso sería moi Moi galego. bien. Quédache pajo e xa marchas. Moi bien, humoristas. No, Humoristas. eu acerqueime a Manolo Falcón a felicitalo por partida double. Claro, porque era o seu cumple. Porque que día para él tamén, Sí, no, botoulle... Por favor, Él sufriu uno bastante, teño que che decir. Home, un día moi intenso a todos os niveis, o tipo aí... A to carallo acabou, Acabou a tocar allo, non é para menos, No. por outro lado. Pero feliciteino polo cumpleanos, pola túa boda, como non podía ser de outro xeito, e ofrecinlle tomarlle algo. E ofrecinlle cun look de narco e Cun look de narco, ofrecinlle digo, cuidado. pausa dramática. Digo, igual non probache desto nunca, pero... Como se chamaba a serie esa na que participaches? No. No. El pediume a classical bebida de pai, que sería o que o meu Tamén. furgoneto pediría tamén. Bueno, pues mira, aí está unidos de Manolo a Manolo. Porque non tiven valor de ofrecerlle o que todo o mundo pensaría. A ver, o qué? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Non lle ofreciche fariña a meu pai, non me coder, Non imos a innovar, digo, algo que estea feito. A ver, que meu pai nos 90 e nos 80 xa me xaba de pé, sabes? O sea que... Bueno, a oye, non ver. sei, En fin. É unha casa bin tabaco de batea, Pois xa sabes o que hai xa- detrás. Chupito de whisky. Chupito de whisky. Teu pai... Teño que a che facer unha classical. emenda, A classical tamén pode ser chupito de brandy. Ah, vale. Coñá. Coñá. Coñá e contró, creo que son os dous produtos peor pronunciados da vida. É que, quer decir, vexo a teu pai e vexo o meu. É que non hai moita no sentido complexidade en xeral, No sentido de que é un patrón, Sí. pero non patrón no sentido de patrón, sino un patrón no sentido de modelague. Sí. É un patrón que se repite in eternum. Meu pai pasou do coñao É whisky. un molde, é un molde. Correcto. Entón, el pediume chupito de whisky. Sí, Por meu pai favor, tamén pasou do coñado whisky, claro. Por favor, aí vou, ¿no? De Torres non sei que. Bueno, meu pai chegou a beber, Soberano. Soberano, Osborne, sí, Sí. efectivamente, pero pasándose xa o whisky, Sí. chegou a beber cosas que non se catalogan como whisky polos expertos, Vale. ¿Cómo se chama este que cataloga os viños? Non me vais a ir agora a escala que fai el de viños. Bueno, en fin, non me sai o nome. Ni idea. Ai, que rabia. Bueno, Ai. Bat 69 Vale. é un whisky baratísimo que Como se escribe, Alberto? estilo Bat, así, V-A. 69. Va, no, Bat. Bat, con T. Sí. Bat, nin idea esto. É un whisky. É unha puta mierda. É unha puta mierda. A etiqueta parece feita por ti, Cocamba. Sí, e borracho. Borracho de madrugada. O sea, pues este tipo de whisky é o que tomaba meu pai, Bueno, entre outros. que rasque un poquinho e que para dentro. rasque fuertemente e que cure feridas. Sí. En fin, o teu pai fixome esa petición e dixen, por favor. Entón Sí. fun ali, collín o chopito e cando volví xa estaba a túa nai. Bueno, xa chegaron. Que igual chegaron los refuerzos, No, Que igual non lle pareceu tan boa idea, pero bueno, oye, Bueno, un día é un día, sabes? Seguro que non lle parece boa idea e seguro que tiña razón, ademais. Home, Eso of course. Non hai dúbida. Of course. Pero bueno, sí. O que pasou despois xa quedan intimidados Bueno, tres. Un momento bonito, canto menos. Bonito, Si no. Despois meu pai bebeu a barra e eu tamén lle pedín un Bueno, un esto xa chupitiño. a tua nai ten que deixar de escutar o podcast neste preciso momento. Nada, xa está. Solo foi eso. Xa está. Despois ofreceu yo outro amigo, despois outro amigo. No, e marcharon ás 12:30, carallo. O sea, que imagínate. Como Un bico aceleraría. para Manolo Estrella, hombre, que disfrutaron aí emocionadirmos como non podía ser de outra maneira, tamén era o día para eles. O que Claro sí que houbo é unha protesta en determinado momento por parte do sector galego pola ausencia de licor café. Silvio, non hai licor café. Un ourensán Que vergoña. que non ofreza
Un bolicorca. Ollo. Pero claro, xa estaba todo preparado. Entón aí activamos os resortes e aí puxemos un regaliño de unhas botelliñas manufacturadas polas miñas maus, basicamente. Que bonito, Sí, con a pegatina, con tal. Un recordo que eu gardo teño aí unha... O que vas guardar é o líquido no... No, de momento está intacta. Ben. A ver, bebín unha ali, que Vale. decir, consumín dúas, podemos decir. Ben. Bebín unha e gardei outra que teño que recoñecer que o marchar eu, que eu fun dos últimos, non se podía saber, bueno, dos últimos, quero decir, Sí. éramos moitos os últimos, pero bueno, vin que na mesa, hostia, espero que alguén a recollera, porque quedaban ali botellas pa Dios, Pois caeron no olvido, Así estas pues, botellas, unha lástima, chao. porque a min non me daban as alforxas da americana para traquelear con máis botellas. Pero... Pero ti queres decir cheas, botellas Sí, cheas sí, ali. No, mira, é moi divertido, Nos puxemos unhas 90 e pico botellas, vale? Ajá. Éramos 79 persoas na boda, sin contar os nenos, pero contando os novios, a familia e tal. Quedaron 5 botellas. Ai, ollo, pois entón 5 botellas. debín pasar despois e non había. Igual houbo quen dixo me lo llevo. Igual vía doble eu. Ben, no, o licor café estaba para eso, había que levalo. Moi rico, ademais. Aparte rico. non tiven que cargalo eu o luns seguinte despois do casamento, así que ben. Pero bueno, houbo licor café, houbo eli quen me sacou despois ali a tomar o vaso de licor café con xeo, na mesa dos galegos, Claro que sí. tuven que pasar por ali, o licor, Ourense, claro, que non había... A ver, moi bo detalle. non sei quen o faría o licor, a ver, nun váter de... Xa non pregunto. Pero estaba bo. Estaba bo. E tú bebiches o licor, bebiches unhas cousiñas, unha cousa lleva a la outra, Bueno, e ao final... Eu fui a marcha e dormir, quer dizer... Xa, pero houve un rato que xa... Eu cheguei a ese momento de poñer fondo de pantalla, sabes? De poñer O protector... No, sí, era... O sea, o protector de fondo pantalla. de pantalla, como cando o DVD, para quen se acorde do DVD, cando levabas O tempo DVD. ca teleposta, pero sin meter un DVD, aparecía o logo do DVD que iba de canto a canto, chocando cos cantos da pantalla, Sí. plin, plin. Tamén había o plin. laberinto. O laberinto de Windows, Sí. todas esas caralladas, pois eu chega un momento cando embolso un pouco por fora En bolso. que poño activo ese mecanismo. Non son o único tampouco, Non. Pero Pero ti tes unha característica específica, que é que ao perder a fala, que pose ese piloto automático, deixo de falar, sí. convírteste en un coche Tesla, vas tú solo, Correcto, entón toda a expresividade pasa á túa cara. que non é pouca. Convertícheste Alberto Smiley, no Alberto do sorriso perenne. Eu con non molestar naide, Bueno, na barra debías poder falar, Cando pedías o cobata decíaslle ou señalabas dentro do vaso cun dedo, co dedo índice, como que enche... Do que teñas, ¿no? Sí. Ponme depósito lleno de gasolina 95. non foi pa tanto, Bueno, a ver... Pensa que o día seguinte ás 12 e media, Sí. eu xa estaba na festa maior dal barri del Congrés. Fen pudo a... Vendo, cheirando a señor mayor. cheirando a licor café. No, estaba cumprindo Ya whisky dick. cumprindo como pai. Pai. Abad 69. Sí. No, foi unha festa xa un senior xa tamén da Sí, é festa. verdad, eso. Hai que decir tamén que un componente que nos suma, digamos, experiencia, por non decir bellez, do que podemos falar despois, porque unha das preguntas que me fago é se será o último casorio. Ah, Porque, claro, o Xío, sen ir máis lonxe, decía que xa fora poucas bodas porque a súa xeración xa se casan poucos colegas. Eu creo que teño un colega aí que igual podo acabar de casar, pero tampouco teño moi claro. O tema é que había moito perfil no teu entorno, pater perfil, Sí. que foi bastante ceniciento, E que ahuecaron el ala porque... sí. Eu fixen o mesmo, pero deixando pasar as horas de que me traballara o alcohol e me descansara a cabeza. Correcto. Pero... aí houbo ata 3 pais de familia Polo coas menos. súas respectivas que retiraron pronto, pero ainda teño casorios, Ainda teño bueno, un moi Ti aínda- moi aí en abril xa ten data, Moi así ben. que xa o próximo xa é do noso amigo Marc Serra. Home, Marc Serra,
non yo digamos máis porque ainda ao final vais o creer, pero adicouche unhas palabras que non foron poucas. Todo o mundo foi felicitalo, E a verdade que o tipo, vaya discurso como ben dicía el mesmo, só Sí. lle faltaba pasar a gorra, Sí, que chegou a plantexalo en algún momento. Así que falou Catalán tiña que ser, efectivamente, facendo honra ao seu orixe, pero falou moi ben tamén Lucho e as colegas de Aina que fixeron aí unha performance moito de admirar, Moito de admirar, pero E de escoitar, pero tamén. terás que devolver O que? no casorio a Mar. Home, claro, que se prepare, vaise cagar en Dios, o sea... Non é pa menos. No, en fin. Pois sí, non é o las casorio para min, xa hai unhas portas Bueno. e esperalle igual ainda hai máis, o sea que eu ainda teño Carai, vale. ainda teño pa devolvelas por partida doble e triple, creo. Teño un caso, mira que interesante, que te coñeces, Francesc Kiku, que se casou en segredo. Ojo. Non boda pequena ni nada. No. Non lle dixo nin á familia. Eu teño deses tamén. Díxolle, vinde o tal día a casa tal. E ese día a casa era unha barbacoa, obviamente era isto aquí non o podo facer no medio do Born. Estos colegas, dis. Sí, Chamamos colegas? No, vale. a familia. A familia. O sea, tipo 10 persoas, 15, Ok. e ali tiña xa todo preparado, casáronse ali e chispón. Ala. 2020 foi. Amigo. Non llo perdonamos nin pa Dior. Nin despedida, nin boda, nin... Casouse o zorro. O zorro. Home, tamén era un ano que non invitaba igual as aglomeracións, ¿no? A ver, se había que ir... Un poquito co certificado de traballo. Eu xa como... teño que ir Ahora traballar... traballo en Berga, de traballo repente. o whisky e o coñá. É que yo control. Bueno, eu tamén teño algún perfil deses, de que se casan aí de sotoboche. Sotoboche. Pero bueno, en fin, cada quen que faga como queira, Sí, sí. Eu cumprín 5 anos de casado, Re Dios. Que eso ten un nome. É 2018 Creo que son eso. Creo que son bodas de madeira. Sí, no, hai a lista outro día miraba aquí coa... Bodas de madeira. Non coa sei se vamos a falar tronca. aquí neste programa. Pode ser que falamos neste programa, no? Penso que sí. Bodas de madeira. Mira, sí, os 5 anos, sí, bodas de madera. Pois mira, eu xa fixen as bodas de madeira que non contra chapao, Non me veñas con esas, que te vexo vir. Madeira buena, Bo Robel, Sí. Bo Robel, non eucaliptos, Bo Robel, vale? Bo Robel. Ahora farei un comentario de... Ese que é un xogador danés de do Madrid, cuñadazo. Bo Robel. A ver se chegas, tíos, os 5 anos. Bueno, Como en se fin. fora moi meritorio, Sí. que sí que o é. Bueno, no teu Moi caso igual. Un placer, Sí. Non imos a entrar xa en cursilerismos, pero un placer, unha honra acompañarvos, o amor, que viva o amor, que bonito. Alberto, sonou moita música nesa boda. Algunha canción de boda que a ti che parezca especialmente... Sonou moita música e algunha canción. Faría eu o matiz. Ou ao revés, sonou moita canción porque- e algunha música. Isto non che gustará, pero houve un comentario do estilo a segunda canción que sonou no recinto era xa empeza a pachangada. Bueno, a ver, Houve xente que lle chegou cedo a pachangada. hai xente que xa viña predisposta a Pero claro, cagarse en eu respondía a cagarse en Daddy Yankee. Eu respondía con frases como, por exemplo, é que Silvio, lembra que Silvio é fan de Aitana non irónicamente. Claro. Que esperabas? A ver, eu Fuxan mañá, os ventos? vou a un concerto de Aitana. Hombre, pois claro, De verdad, a mañá, disfrutar. hombre, Claro que sí. aí las Joder, babies. a verdade é que esta semana tú é o Dragon Khan, Bueno, levo 2 meses que isto parece unha locura. Mi madriña. E despois aínda non vou é que non quero sacar o tema. Non quero sacar o tema. No, logo. Non sí. quero sacar o tema. Logo, claro, o luns que ven. Sí. Os que ven. O efecto sonido de avión despegando. Rodalías, ¿no? Cois os Rodalías. Prupera parada Manila. Xa se me quitou a gana de Pero seguir Alberto, falando. home, ahora hai que acabar de... Ahora toca nos falar de... Hai que ese, un momento, non? Pero eu que preguntache algunha canción do casorio que che gustara especialmente, sobre todo en relación deste de petardeo... É que eu sou moi fan basicamente. Seguro que xo dixeches neste podcast. Non sei se dixe, creo que non, porque este de estas Nova. segredos inconfesables. Sí. Pero eu sou moi fan dun tipo. Por que son fan deste tipo? Porque me fai creer que eu tamén podo ser cantante. Sabes por onde vou? Por ser tan ganas. Non. Tamén podía ser. Valería, pero hostia, ten un talento nas letras que igual A ver, dame unha pista. envidio yo, Home, a pista xa estaba implícita no comentario, pero vou ir máis alá. Sí. É un tipo que me fai creer na posibilidade de poder ser cantante, porque eu digo que a túa voz eu tamén podería. Mais hoxe que veño medio constipado e máis ronco
do habitual. Ves godido, oxe, sí. Veio un pouco ronco, veio un pouco conxestionado, e con esta voz ronca achégome aínda máis a este cantante que triunfou na pandemia, pero faltame vivir nunhas illas as que van moitos galegos a traballar na construción, as Canarias. Fixe un tema con Bizarrap que tiña un beef que con lle día unha Góngora. rapaza que non se marche do sitio. Queres máis pistas? Como? Queres máis pistas? A verdade que tes mellor voz ti que Quevedo, sí. Tampouco é un piropo iso, Non. Llega al club con el combo, rápido, largo y lejos. Se pintaban los labios y la copa como espejo. Se acercó poco a poco y yo queriendo que me baile. Aparte, súmalle unha cousa que Dime. eu teño poucas opcións de bailar pachangueo, que Claro. Se eu me engodallase na túa boda de acabar, eu que sei, roubando un centro de flores ou alguna cousa así. Por poñer, flores do baño. Ou flores do baño. Un exemplo. Ou calquera cousa. Ou un vaso. Ou cagar dende o tellado. Que eso non pasou. Eso podería ter pasado. Afortunadamente non pasou. Eu tive unha borracheira amigável. Sí. Deixei de falar, non din a murga. Solo sonrindo, así como. Sonrindo bien, en plan, adopta un Alberte. Sí. Se tivera feito todo antes mencionado, estaría perdoado, xustificado. Por qué? Porque eu non saio. Entón non disfruto destes temarrais. Eu escutei esa canción por primeira vez ali na barra. Sí. E dixen, ¡oh! Isto hai que bailar. Entón dixeches, vamos a levarlle un chupito de whisky ao Manolo Falcón. Por favor. Pois sí, vaya temardo que xa caducou, que xa imos tarde, claro. Sí, claro, xa me perdona. Cal que... está primeiro, cal vai, eu xa non sei. Bueno, pois se me dices que me quede, quédome, non? Logo. Vale. Pois ahora teño un xogo para ti, Alberte. A ver, home. Un xogo... Maréame máis. Un xogo relacionado con ese destino de viaxe que nos vai levar a un parón do podcast. Aí, Claro, vaya. Teño ese compromiso, ti podes entender, non, Alberto? No, que entendo. Teño que claro. marchar primeiro ás Filipinas, logo vou un pouco a Corea. Digo rápido para que non te chines, Te chines, non é broma asiática, Sí. É o único país que non vas tocar de toda Sí. o Bueno, continente. vou a atravesar Estiveche voando. en China? Non. É moi grande, hai que ver. No, por eso podías ter estado co grande que é. A verdade que sí. Tive en preto moitas veces, pero nunca. Moitas veces, Moitas, verdad. Da asco. Da máis asco, da. Sí. A ver, Filipinas e que? É Corea. Vale. É Corea. Sí, pero por eso temos que parar, hai que anunciar este parón do podcast. Corea do Sur. Do Sur. Vale. Bueno, sí. A outra. Non sei. De que a outra non pode ir nadie, o sea. Home, non pode ir nadie. Sí podes ir, pero despois non podes ir. pode volver. Podes Sí, ir. é solo de ida, é billete one way. Pero ti queres un tipo relacionado un pouco ca diplomacia. Ah, Non tes no. relación, contacto, ni sequera o mail de Kai de Venós, por exemplo. Vai, pero é moi fácil telo. Por iso. Sí. A cabo de ver, nos entrevistámoslo para Finestra de Oportunitate en outra Home, época. por favor. Entrevistou una, por certo, Víctor Solé, que a día de hoxe é asistente de Carles Puigdemont no Parlamento Europeo. Es decir, Un saúdo, Víctor. Hai as conexións entre Puigdemont e Cao de Venós, xa ves? Pois non lle despistas a OK Diario que manga un titular. Con menos desto te han feito Home, logo. series enteras informativas. No, pero podes visitar Corea do Norte, pero igual para un viaxe de novios é un pouco... Arriscado, non? Non só por arriscado, senón porque non che deixan sair do hotel. Levanteles, enseñan. Bueno, pois por viaxe de novios, non sair do hotel. Pero tampouco tan mal. Pero plan. só hai un hotel, non hai nin piscina. Xa, é parco. É un país parco. Para eso vou a Requeixo de Grou, é dicir, xa vou ao mesmo hotel todos os días. Requeixo de Grou o Corea do Norte de Ourense, non? Da Baixa Limia. Da Baixa Limia. Sí. Moi ben, conta, por favor. Pois, o itinerario. Bueno, tampouco hai que dar moitos detalles, vou estar desaparecido e polo tanto este podcast vai estar on hold ata novembro. Volvemos en novembro. En novembro. A ver, son 3-4 semaniñas. A semana do 13 de novembro xa estaremos de volta. É unha pena porque imagínome a Pablo Velay que se lla trancou a tostada con marmelo e queixo que estaba comendo agora. Isto é como a boa droga. Dios! É como a boa droga, telo que partir ben, ¿no? claro, para... Dimo a min. Sí, esa botelliña de licor café que tes na casa, pois hai que os golpiños. racionar. Sí. Moi ben.
Entón, temos un xogo relacionado con Filipinas. Ahora vou cometer a imprudencia de poñer Filipinas en Spotify a ver que música sae, vale? Últimamente tennos saído ben, vale? Pero así como para... Vos sabedes que Filipinas foi unha colonia española que se perdeu... España perdeu esa colonia no 1898... O desastre, Cuba, ¿no? Con Cuba, sí, Puerto Rico. Los últimos de Filipinas. De Filipinas, que de feito Filipinas chamase así por Felipe II. Filipinas. Podemos facer a tontería de decirlo mal. Bueno, aí Filipinas é unha canción de los Panchos. E isto pode ser divertido. Por favor. A ver. Dayo play. Como empeza moi panchil, Sí. Empeza moi panchos, Mira, dato real. Filipinas gobernábase de México. No Imperio Español. En remoto. Dependía de México. Por Zoom. Sí, no, por un cable, ¿sabes? Mira. Dao que promete a canción. Dao que promete. Mira, vi un vídeo, tú sabes que estas cosas gustan para ir de compras en Filipinas y tal. Y los mercadillos en México chamanlle tianguis, ¿vale? Pues tianguis. Bueno, mañana haría Filipinas. Marcho. Pois utilizaba unha palabra moi semellante. En Filipinas 1, 2, 3, 4 dice igual, tenedor, todo. Hai moitas cousas, aínda que fala moi diferente, o tagalo moi diferente, pero bueno. Así que esa conexión México-tianguis cunha palabra moi semellante tamén para falar dos mercadillos. Pois é normal que os panchos lle canten a Filipinas. Nunca fallan, Nunca falla o Spotify mandándolle nombres random, Bueno, pois imos xogar aquí a adivinar que localidade de Filipinas con nome de localidade española é real. É coincidente. Claro, é dicir, eu vouche decir, por exemplo, Requeixo de Grou, Parada do Monte ou Lobeira, e tens que decir a que efectivamente sí está en Filipinas. Vale. As outras tres están en Ourense. Bueno, en realidad non en ninguna destas tres está Bueno, xa se entendeu, verdad? Sí, ahora entendeuse. Vale, pois imos coa primeira tríada, as primeiras tres. Que nervos. En primeiro lugar sería Ourense. Ourense, así, Sin U. Dito en Informativos Telecinco, ¿no? Dito en Telemiño, ¿vale? Despois de uns licores cafés. Sí. Ali tamén xuntan botellas, Bueno, no, eses son os de Jacome, home. Telemiño, Telemiño son os rivales, os da región. Perdón. Como echaban a tele? Auria TV. Auria TV. Bueno, en fin, é o mismo todo. Vale, perdón, A B, Alcalá. Vale. E a C, Santander. A ver, vale. cal desas tres opcións? Lembramos ao público. Nome de localidade, vila que existe a vez en España. Correcto. E tamén en Filipinas. Aí está. Ourense, Alcalá ou Santander. Sobra dicir, porque todo xente o sabe, que non teño ni puta idea. Tens que te arriscar. Vou arriscar, vou dicir Alcalá. A ver. Que me sona así como... Pois a resposta correcta, ¡Alcalá! ¡Correcto! Oye. Non che sei decir onde está, pero está en Filipinas. Non vos sabes decir nin de España. Correcto, sí, porque podía ser Alcalá de Henares. A verdade, cando vin pensei, bueno… Alcalá de Guadaira tamén. Sí, hai moitos, por eso. Bueno, non sabemos máis, pero hai moitos. Hai moitos, seguro. Muy ben. Imos con tres máis. Unha de un. A ver, ahora un punto. Vai haber… Buah, cantas hai? Vai haber 5 puntos en total. Isto que é unha oposición. A ver, danche plaza de funcionario do Imperio Español. Imos coas siguientes tres, que son Zaragoza, Veña. Lugo ou Ciudad Real. A ver, encantaríame que fora Lugo. Ajá. Por cuestións obvias. Claro. Zaragoza mola tamén, pero Zaragoza é unha palabra… Tú imagínate ao filipino de turno aí mandándolle un Zaragoza igual derrapa algo, Claro, derrapa fuerte, ¿no? Zaragoza é unha palabra basta. Sí. Perdónenme os maños. Tengo grandes amigos en Zaragoza. Yo non tengo ningún, pero a frase queda de puta madre. Está ben, a xente que queremos tanto de Aragón, Zaragoza, mañicos de siempre. Pero teñen palabras como duras de dicir tamén. Sí. Mira o seu vento. O seu vento, un vento durísimo cando pega ali na cidade, que é o cierzo.
Cierzo. Que é como, hostia. El Cierzo en Zaragoza. El Cierzo en Hostia, Zaragoza. Dache unha hostia sí. que morres de fame no aire. Cocal, cuidado. Cuidado. Descarto, aínda así, Zaragoza, que me Sí. gustaría. Y respuesta final, Ciudad Real. Ciudad Real, ¿eh? Marcamos aí. Un pouco a lo seguro, pero cuidado. Pois a resposta correcta é ¡Zaragoza! ¡Oh! Todo speech ao carallo. Sí, tanto aí, no, o filipino morrendo, tal. Sabe Dios como o pronuncian, tamén che digo, Pero, sí. Quixera saber, Quixera saber, pero Zaragoza. Tes sí. traballo po podcast vindeiro en novembro. Tesme que traer a transcripción, Bueno, a fonética. Podemos ir ao Raval, traemos un compañeiro de orixe filipina. Tamén. E vai ser máis fácil, porque aquí, bueno, a básquet xogan todos comigo. O sea, están todos aquí, ali xa non quedan, O sea, Estou vendo pola que ven agora que cada vez é máis difícil, cabrón. Bueno, ahora ven especial Andalucía, ¿vale? Veña. E déixame chequear que non sei cal é a correcta. A ver, estás dicindo o tuntún. Tamén podía ser, sería divertidirmo. As tres seguintes son Granada, Sevilla ou Jaén. Vale. Tiro unha pestina Pescina, del Tyron. así? Granada. Pois a resposta correcta é efectivamente Jaén. Ai. Gaén. Deben de decir Gaén. Gaén, el zapato que respira, no, Gaes, escoitar, o que sexa, da igual. Gaén García Bernal, Aí gran está. actor. Bueno, en fin. Sí. Veña, tres máis. Dalle. Aquí, nesta opción, hai dúas que son correctas. Tens que adivinar a incorrecta, ¿vale? Vale. Que son moi ben. Cádiz, Quixiro. Almería. Espera, que ahora sei que é unha canción Lola. Random. Sí. O que decía. Dúas son correctas. Son Vale. Cádiz, Almería e Málaga. Tens que adivinar a que non. Antes de responder, teño que dicir que estás para presentar un concurso na TVG, Polo ton, polo ben que planificas a escaleta. Seguro que os presentadores non andan a buscar no Spotify a música e sufrindo porque se acabe a puta da canción. Sorprenderíaste, de como executan os programas hoxe en día as produtoras, E pode ser, para forrarlle aí un. Polo que sexa. Polo que sexa. A ver, pon a pantalla, que si no. A ver. Cádiz, Almería e Málaga. Vale. Dúas destas, sí. Son. Podes ir unha a unha. Se queres, podes marcar unha que ti crees seguro. Tamén No. se a cagas de primeira. Vou ir fuerte. Sí. Fuerte. E vou decir que a opción que non é Felipena Vale. é Almería. ¡Correcto! ¡Vamos! Hai Almería, non hai. E que en Cádiz e Málaga estiven. Sí. Nas Filipinas. Un fin de semana. Puches un fin de semana. Un fin de semana. Puches un for fiesta. De tranquis. Sí, de tianguis. Tranquis. De tianguis. Bueno. Muy bien. Dúas, Vale, aquí esta última opción, ¿vale? Aquí acabamos este concurso de las Filipinas con los panchos. Qué lástima. Patrocinada por los tianguis. O que sempre quixo a nosa audiencia. O contenido que estabades demandando. Aquí poden ser as tres incorrectas, as tres correctas, dúas e unha. Pero todo. que isto que é? Aquí hai tes que ir unha a unha, que son Murcia, Burgos e Pamplona. Vale. Vou alá. O sea, vale todo aquí, ¿no? Vale todo. A pregunta de Goder, ¿no? Sí. Vale, veña, va. Ritmo. Gostifica tu respuesta. Ritmo. Murcia. Murcia. Hai unha Murcia en Filipinas? Home, quero dicir, gustaríame pensar que hai unha gala na televisión pública filipina que le chama Murcia, qué hermosa eres, ¿no? Que en tagalo sería Murcia. Qué hermosa eres. Vale. E incluso que hubiera unha especie de hate alrededor de Filipinas Do acento, tratando claro. os murcianos como xente de Ti crees segunda, que os ¿no? murcianos de Filipinas din acho? ¡Acho, pijo! Sí. Entón, Murcia, digo sí. Vale. Burgos. Paréceme que é unha cidade española que ten unha historia, digamos, de cabalería señorial e de lenda prominente. Entón que se podría trasladar. É moi boa para o colonialismo, ¿no? É moi boa, pide colonialismo, Cid Campeador vibes, ni máis ni menos, pide colonialismo. Por facer o pleno, porque me fai gracia xa, Pamplona, co seu encierro filipino, que non sei que votarían ali,
Touros tamén ou Non sei, botarían ali unhas galiñas, unhas pitas, unhas pitas un aí. encierro de pitas. Encierro de pitas. Oye, pois ben máis gracioso. Está un pouco loco os filipinos co catolicismo, máis que cos Sí. animais, sí, está un pouco. Bueno, pois voto porque as tres son verdad e gardo má carta de que Pamplona foi unha tirada de... Sí, Un triple. Ok, pois imos 1-1, ¿vale? Vale, Murcia sí. Murcia, correcto. ¡Vamos! Burgos, correcto. ¡Vamos! ¿Pamplona? Y Pamplona, teño que chequear aquí. ¡Pamplona, correcto! ¡Vamos! As tres son correctas. Moi bien. Alberto, xa estás preparado para viaxar a Filipinas. Lástima que non vaya a ir, Lástima que vaya eu ali a la perla del oriente, como din los panchos. Mi novia encantada. Mi novia encantada, Filipinas, mi novia encantada. No. Eu só espero, Sí. Silvio, que cando chegues a ese hotel que terá as toallas, déxame meter aquí un catalanismo que me encanta, as toballolas enroscadas facendo cisnes, Sí. ali xuntos coxís, xunto as De almofadas, corazóns e pétalos. corazóns e pétalos, ti te des un intre para antes de espirte Poñer esto. e arrimarte a Aina, Sí. que imaxe estou creando no meu imaginario e no de toda a nosa audiencia. Sí. Teñas un momento para ir a Spotify, seleccionar Los Panchos e clicare en Filipinas. De su corazón. Nada, pois xa está, Filipinas, ali. Acórdate, só te pido iso. Acórdome. Non quero un souvenir, quero que disfrutes de Vouche, este mar. vou facer un TikTok no canal bueno con Filipinas. Eu xa non pedía tanto, pero igual sube visitas. Igual, sí. Igual subimos en followers. A ver, pero sin enseñar nada, só a música e tal. Vale. O sea, calma, Xa estaba mal pensando, De Corea xa falarei a volta, o sea, Vale, tampouco... No, pero é así divertido, Corea está un pouco locos, tal. E Instagram tampouco vos lides a publicar toda a praia que vayades, Quero dicir, Malo será al verte Sabes? de que non Decir- me odies nun mes enteiro. a xente ten as súas cousas, sabes? A xente. Estou en posición, como xa non temos temas de sociedade ese mes, que ese Sí. mes dámonos vacacións, teño todo o permiso para silenciarte historias e... Pero vai, eu vou me comportar, home, eu sempre. No, sí, comparto o que queiras, eu xa non vou ver. Pero vouche mandar por privado, Alberto. Mira como sona aquí los panchos. El Filipinas. Moi ben, home, disfruta, traeme un imán pa nevera. Bueno, un imán, pero onde o queres? De Filipinas? Sí. Home, de Corea igual temas de Zaragoza, quero. De Burgos. De Burgos. De Burgos. Pero o país en sí, ahora pregunta de ignorante igual, Sí. No, tampouco é de extensión, tampouco é a hostia. Sei que ten moita illa, ¿no? É o segundo país con máis illas do mundo. Sí, pero Despois do que pero- fuches ti de... Sí, coño, pero que decir, a nivel onde están esas, eu quero saber onde quedan Zaragoza, Burgos, Pamplona, quero decir que cidades igual, quero decir, volvo a decir, estoume tirando aquí un triplazo, A ver, pero- a ver. Ainda é grande. A ver, é grande de carallo. Ainda é grande, Filipinas, Filipinas, princesa del Oriente. Cuidado que falamos moito de Zaragoza, Se nos vai mal no podcast igual. pero que quedounos por decir, baixa un pouco a cidade, no, para baixo, po sur. Faltounos falar da cidade de, a ver, abre un pouco. No, ao revés. Como- É igual. Bueno, aquí é hai unha grande. cidade que se chama San Miguel, por É grande, exemplo. É grande. Mira, Es- aí tes cerveza a €1. Pero sí, pero no, pero ti sabes a historia de San Miguel de verdade. Con esto podemos pechar, Veña. Mira, San Miguel foi fundada, a cervexa esta que é unha puta mierda. Perdón, a cervexa esta foi fundada en Filipinas, Ah, amigo. en la Princesa del Oriente. Non sabía. E sigue existindo unha empresa, aparte da San Miguel española que todos coñecemos, Ajá. que se chama San Miguel. A ver, Cadela, xusto estou explicando aquí o da De feito, cerveza. San Miguel creo que xa non é, creo que pertence a Mao, se non me equivoco. ¿no? Sí, pero é que, mira, se che poño San Miguel Filipinas, vale? Que eu fixen aquí a investigação para poder viajar, vale? amigo. É esta cervexa que se podes identificar, ten o logo antigo de San Miguel Mítico logo. e pon fundada no 1890, unha cousa así, e en cambio a de aquí pon fundada no 1900, claro, mira, aquí vese a comparación.
E son dúas cervexas diferentes, dúas empresas diferentes que pactaron respetarse o nombre, non pisarse la manguera. San Miguel e Filipina. Que sonache como unha cousa super española. Sí, sí. E non. Moi ben. Vou beber San Miguel. Aprende tamén co bueno carallo bueno, Nin pa Dios. É que habendo outras. Habendo Estrella Galicia igual, vaina a beber Cristo. Claro. Claro. Bueno. Que? Pois nada. Como marchamos? Sabes como marchar, non? É que non podemos marchar do xeito. Marchamos con Filipinas a todo trapo. Veña, pero cantamos ya, a ver se podo por a letra. Disfrutado. Veña. En serio? Chégame si, veña. A ver que entra, atento. Non lle berras moito, Esto vai quedar super arriba, A ver, pero sube un pouco máis o volumen. A ver. Karaoke agora, somos. Karaoke. Filipinas, mi madre adorada, del mundo admirada por su resplandor. Yo no voy a nada, Filipinas, mi novia encantada, la tierra que ofrece respeto y calor. Filipinas, princesa de Oriente, tú eres la estrella que orienta mi amor. Pues nada, veña. Oye, tu cara me suena. Veña. Por lo que ven, os bueno carallo bueno.